Hola, Clara. Mira, para revisar as preguntas, como vexo que xa comprobarías, o que tes que facer é no intento que queres revisalas, permes en revisar, eu, por exemplo, vou revisar aquí o intento 4 e xa aparecen todas as preguntas. Aquí á dereita podes observar as que tes acertadas e as que están mal contestadas e podes ir unha por unha vendo se acertache, aquí che dirá se a resposta é correcta ou non, marcaracha con un check en verde e se fallaches matacha con un check, unha aspa en vermello. Non che vai deixar seleccionala, porque este xa é un intento finalizado. Se o que desexas é volver a facer un intento, tendrás que finalizar a revisión e volver reintentar a proba. E xa sabes que podes reintentala as veces que queiras. Aquí sí que che volverá a deixar marcar as preguntas outra vez. Non sei se a dúbida quedou contestada, se non, coméntama no foro. Saúdos e ánimo coa tarefa.